A Deputación de Pontevedra aprobará no pleno do vindeiro día 19 de maio o proxecto para a recuperación dos edificios centrais do Museo de Pontevedra na Praza da Leña. Segundo os cálculos do vicepresidente provincial, a obra poderá acadar os 8 millóns de euros. A intervención conta xa cunha subvención de 3 millóns do PIREP para a rehabilitación dos edificios históricos. Costou o seu traballo muitísimo, pero estamos nun momento en que se pode dar un impulso xa definitivo á rehabilitación destes edificios que foi onde naceu o museo e merecíanse todos os esforzos. Un día antes, o 18, será o pleno do Concello de Pontevedra o que aprobe a modificación puntual do PEPRICA para permitir a actuación. Despois, a Deputación pedirá a licenza e abrirase a licitación para a contratación das obras, que poderían iniciarse a finais de ano. A idea é respetar ao máximo toda a edificación que existe agora, respetalo ao máximo, e o único que non podemos respetar que é o paso soterrado actual, no que é unha auténtica atrocidade, se vedes, baixa, sube, baixa, bates ca cabeza aí, e sustituílo por unha conexión soterrada. Como novidade, estase a valorar unha suxestión de patrimonio. O Departamento da Xunta propuxo recuperar o aspecto orixinal dos edificios que tiñan as fachadas caladas. Os edificios orixinais estaban así, hai fotos que estaban así, estaban caleados e demais. Pois quitouse, posiblemente hai 100 anos ou o que sexa, pero orixinalmente eran así e a suxerencia de patrimonio pois é recuperar ese colorido. Tamén hai avances na rehabilitación do convento de Santa Clara. Están avanzadas as negociacións co arcebispado para mellorar o acceso ao recinto polo lateral do edificio das obras pontificias. Un cambio do que xa se informou os estudos de arquitectura que están a elaborar os anteproxectos que terán que presentar o 24 deste mes. O 29 constituirase o xurado e os días 5, 6 e 7 de xuño farase a selección definitiva. O equipo que se encargará do proxecto final coñecerase a mediados de xuño e terán 6 meses para desenvolvelo. Estas novas circunstancias e posibilidades coincidirán no tempo co centenario do museo. Pensade que en 1927 se produce o centenario do museo. É un momento importantísimo en que todas estas cousas que estamos comentando xa deberían estar operativas en funcionamento para poder celebrar ese centenario por todo o alto.